esta conmemoración é un desexo e a vez é unha obriga. É un desexo porque dentro do noso obxectivo de divulgar a memoria histórica do país tiñamos un especial interese por espallar o que hoxe imos a presentar aquí, o fardel da guerra. A colección de imaxes que realizou Conde Corbal para rexistrar coa súa arte todas as tipoloxías de represión imaxinables. Persoas asasinadas, presas, fuxidas no monte, rapadas, nais chorando pola marcha do fillo á guerra ou as criaturas loitando contra a fame nos comedores do auxilio social. Espallalo era unha obriga, porque Pontevedra, e non só Pontevedra, senón Galicia enteira, manteñen unha débeda con Conde Corbal, unha débeda que apenas hoxe comezamos a pagar. A necesidade de establecer pontes entre o que é a memoria, a recuperación da memoria, e as diferentes manifestacións artísticas. Pero non quería deixar pasar este día sin reivindicar o volumen e a importancia da obra de Conde Corbal. Non solamente pola súa variedade temática que abarca casi todos os ámbitos de que nos rodea, senón que, coa súa recuperación, rescatamos a nosa historia, facendo o pasado presente, traendo e amosando a nosa memoria as novas xeracións. Pero gustaríanos remarcar que non se quede só na celebración dun centenario, senón que sexa para emprender un camiño de restauración dunha figura intelectual como é a de Conde Corbal. Agardamos que visiten centros de ensino de toda a provincia, porque é moi importante que as novas xeracións coñezan a obra e a transmisión dunha parte da nosa historia que fixo Conde Corbal.